traballador. Lle din na primeira intervención o dato. Soamente o 7,38% dos autónomos deste país se acolleron a esa medida. Sabe por qué? Porque a maioría dos autónomos deste país non colocan o emprego de un segundo traballador como seus problemas. Os seus problemas son outros. Primeiro, a financiación. Segundo, a presión fiscal. E terceiro, a rendabilidade. Pero, sobre todo, que os autónomos deste país non superan o primeiro ano de traballo. E por que non o superan? Porque aí é cando vostedes máis abafan os autónomos. E cando me fala das axudas para o inicio da actividade, debería de explicar como é posible que estas axudas non cheguen nunca prácticamente no primeiro ano de actividade. E que cando chegan, en moito caso, se te recoñece a axuda, pero resulta que cando se esgota o crédito, acabas por non cobrala. É decir, un xoven que vai a autoemprendemento impulsado polas súas políticas que lle din que esa saída perfecta, se lle dice que vai a ter unha axuda e cando ten reconocida a axuda, seis meses despois lle chega unha carta donde a axuda desaparece e, polo tanto, deixa de contar con esa cantidade. Nos lle plantexamos unha cuestión. O problema é que durante os seis primeiros meses os autónomos non poden facer fronte a esos gastos liñais que vostedes teñen de cuota. Por que non se toman decisións dunha vez por todas de que durante esos meses o incremento ou a cuota sexa proporcional aos seus ingresos e, sobre todo, cales son as líneas para facilitar a súa financiación e, sobre todo, as actividades económicas para facer rendables as súas explotacións, que non son outras que activar o consumo mediante salarios máis importantes. Señor Fajardo.